O Concello de Meis volve recoñecer os seus veciños máis destacados. Na terceira edición dos premios meisinos e meisinas do ano, a escolma de galardoados foi do máis variopinta. A nivel colectivo foron recoñecidos a Asociación de Mulleres Rurais Os Pazos e o Club Ciclista Armenteira e Punto. Tamén o Colexio do Mosteiro, un centro que festexa o seu medio século de vida e por onde pasaron a maioría dos veciños e veciñas do municipio. Esta homenaxe non solamente é porque, evidentemente, porque cumprimos 50 anos este cole, polo que pasamos todas as familias de Meis, efectivamente, todas as familias e moitas máis que pasarán, pero tamén porque merecen un recoñecemento por ese traballo que fixeron durante o tempo da pandemia. Na categoría individual houbo premio para César Rodiño Maquieira, director deportivo da Escola de Fútbol do Club Deportivo do Mosteiro. Tamén moito peso para as artes. O escultor Lucas Míguez foi un dos premiados. Están traballando agora en algunha peza? Pode adentrarnos algo? Porque vostede non parará, claro. Non paro, a verdad que para a edade que teño xa debería, xa me dice o médico que non podo traballar máis de 4 horas, eu traballo 12, pois que vou facer? Tamén moi presente o apartado musical e non só polas actuacións en directo, houbo premios pro bailarín Breogán Pérez e os músicos Manuel Conde e Casiano Mouriño. Cando nós empezamos já fai uns cuantos anos, pois non era moi habitual en Meis ver unha banda de música. Hoxe, pois, non solamente creo que que hai algunha máis, non? A verdad que é un gran placer ver que siguen apostando pola cultura aquí en Meis. Algo que empezamos nós dunha maneira moi sinxela e, bueno, espero que siga por moitos anos. O palmarés completouse co galardón que recibiu o sacerdote José Souto Míguez, que ademais de agradecer o premio, amosaba a súa ledicia porque en breve vai ser tamén recoñecido cunha rúa. Non sou capaz de explicarlo, non? Sí. Dice que só existe un exceso recomendable no mundo inteiro. E iso é o agradecemento, non? Entón aquí, pois, a xente excedeuse moitísimo, pero como é recomendable no mundo inteiro, eu, pois, síntome só obligado a dicirlle gracias. A sorpresa da noite chegou cun premio a Marina Otero, un recoñecemento que non estaba anunciado. Nos deixa a súa casa como se fose nosa. Ese banco de alimentos tan importante que temos no Concello está na casa de Marinita da Cacharola. O CRA de Meis, que é un cole que é moi activo, todo o que non pode guardar nas súas dependencias está na casa de Marinita da Cacharola. E creo que, sobre todo en tempos de pandemia, cando ninguén recibía a xente na súa casa, Marinita da Cacharola nos recibeu o Concello na súa casa e por eso esta homenaxe. O sea que a túa casa é a casa de todos. Bueno, intentamos. Que bonito. Claro que sí. Hai un local que está vacío, porque non se vai a poñer a disposición de quen lle faga falta. A gala estivo conducida polo xornalista Terio Carrera coas actuacións da banda da Bertula, As Lembranzas e Raúl e compañía.